El ten moita relación desde as Irmandades da Fala con xente vinculada ao Partido Galeguista e ao mundo galeguista, e en Vigo os galeguistas e a xente progresista que realmente mira máis alá da cuestión localista, entende perfectamente a André e apoia as súas ideas. Pero, evidentemente, cando no 26, en xaneiro do 26, xa se aproba, digamos, se decide polo goberno cal é a estrutura de comunicacións ferroviarias, pois, evidentemente, MZV vese na obriga de combatir claramente estas ideas de André, porque en Vigo, obviamente, os fomentadores cataláns teñen moitísimos aliados, e MZV, que é catalana tamén, é unha empresa originaria valenciana, pero que logo ten capital catalán fundamentalmente, ten unha gran comunicación cos fomentadores vigueses, de tal maneira que os fomentadores vigueses non deixan de ter unha vinculación moi directa con Cataluña. É dicir, tanto isto ocurre por parte dos fomentadores vigueses da conserva, como tamén aqueles que controlan o Banco Pastor na Coruña, que tamén son algúns cataláns, outros o Banco Simeón, que tamén algúns son cataláns, e outros bancos, como o Echevarría, neste outro diferente. É dicir que hai unha serie de intereses que os cataláns vense na obriga de combatir a André, porque se as ideas de André van adiante, evidentemente os intereses da línea de ferrocarril que eles defenden se estaría en peligro. Entonces, combáteno abertamente. En un ano, el fai unha asamblea en marzo do 25, onde é aclamado en Vigo como unha persoa brillante desde o punto de vista expositivo, brillante desde o punto de vista estratégico, explicando por qué das cousas, por que facemos isto e non outra cousa. Obviamente, todos os empresarios vigueses están de acordo que a estrategia é correcta, que é a comunicación con Barcelona, tamén con Irún a través de Endaya para, digamos, levar os produtos rapidamente a Europa, que é a máis acaída desde o punto de vista dos intereses do sur de Galicia. E entón entra en xogo a banca catalana e controla, obviamente, rapidamente aos seus amigos vigueses, e logran torcer inmediatamente a cuestión, porque lanzan a cuestión da seguinte: mire, se nos perdemos o tempo en buscar alternativas de André ou de outros señores que veñen aquí predicando cousas moi interesantes pero que de dudosa viabilidade, vamos a perder a oportunidade de que o goberno aprobe esta alternativa e a poida levar outros para outro sitio. Entón, ante ese medo que lle meten os cataláns, evidentemente, en Vigo viran a chaqueta. Menos dun ano despois están combatindo a André. Non todos. Por exemplo, Paz Andrade, vinculado aos navieros, non está de acordo con esa estrategia, pero digamos que son minoritarios, non controlan xa o Concello de Vigo e a Deputación Provincial. Por lo tanto, digamos que aí empezan as cousas a ir mal. Daquela tamén en Verín, inicialmente, por centrarnos aquí na nosa localidade, aquí había outra alternativa dun ferrocarril de vía estreita, que era un ferrocarril que levaba Gallego Bazal, un tío bo do Santi, Cizar Guendei, e un enxeñero de camiños de Madrid, un tal Fernando Gobantes. Eles tiñan un ferrocarril que eran ferrocarriles estratégicos, que foran concebidos inicialmente como ferrocarriles de tipo militar, para rodear Portugal en caso de que houbera unha confrontación, porque había unha lideira con Portugal, coas súas alianzas con Inglaterra. Os militares e o goberno español tiñan unha lideira que era rodear Portugal con un ferrocarril de vía estreita para acceder rapidamente con tropas e con armamento. Eso ao principio, a final do 19, eso está en vixencia, pero co tempo vai perdendo fuelle, e cando xa aproban o ferrocarril de vía ancha, porque será un ferrocarril de vía estreita, digamos que esta alternativa vai decaendo. Entonces, inicialmente, hai unha carta que accedín a ela na hemeroteca, no arquivo de Santiago Cizar Guendei, e encontrei unha carta na que André apoia o tren de Gallego Bazal no ano 20 aproximadamente, pero xa eso é como unha, digamos que sería como unha especie de solución complementaria, porque naquele momento se contemplaba eso como unha vía complementaria, non como unha única vía de comunicación no sur de Galicia, sino que sería unha vía complementaria. E desde ese punto de vista, André tamén o apoia nunha carta, dille que se pode asistirá a unha reunión que se vai celebrar un día determinado da semana. Pero cando xa definitivamente en Madrid botan abaixo o ferrocarril de vía estreita,
e entonces apoian claramente o ferrocarril de vía ancha. Entón aquí danse conta Bazal e os seus aliados que controlaban aquí o Concello e digamos a movida política pois na comarca, danse conta de que efectivamente pois eso non que están vendidos, que teñen que se quedan sin vía de ferrocarril e que o ferrocarril non pasa por Verín, porque o que les sabían é que iba pola montaña, que iban polo macizo, non? Entonces apoyan a André. Entón dille, mira, André, a túa idea de esa conexión vía Arnoia por aquí, vamos a apoiar. Entonces, porque vemos que isto non ten futuro, entón apoian a André. Entón aí todos os prohomes de Verín, a partir do ano 26, apoian con matices, algúns con matices, pero aí entran os Moreno, pois o Samueiro, evidentemente todo isto, o Bazal. Estos apoyan, Peláez, Laureano Peláez, apoyan totalmente a idea de que é necesario unha alternativa polo sur de Ourense, porque ademais será a zona máis poboada e, como dicía pois Luís André, os lobos non pagan billete, dicindo que para que queren un tren polo macizo ourensán se aí non hai ninguén, non? Nada máis que hai lobos, non? Ben, entón, esta é a situación na que se empeza a crear unha dialéctica na que André, que primeiro aparece, empeza, xa edita, págalle a un enxeñeiro para que redate un proxecto, obviamente porque ten que presentar unha alegación no Ministerio do Fomento, entón presenta evidentemente unha alternativa ao proxecto do enxeñeiro de Camiños Federico Cantero, que é o enxeñeiro que está traballando en ese momento pois para a MCTV, que é a empresa promotora e compañía de ferrocarriles que vai explotar esa línea, e digamos que en esa altura pois el presenta unha alternativa, edita un folleto que intenta pois vendelo para que sufrague os gastos digamos, das xestións que se poidan facer en Madrid en a promoción desta idea pois por todo o país, e empeza a traballar. E non solamente elabora a través dun enxeñeiro que é o que elabora esta alternativa, elabora unha alternativa, digamos, a alternativa de Cantero, da MCTV, pois para que pase pola zona sur de Ourense, non solamente por Verín, senón Verín, Xinzo de Limia, Allariz, Celanova, e que aí vaya directamente a Vigo. E logo fai unha bifurcación na zona da Limia, pois que vaya a Ourense. Evidentemente isto ten o apoio de todos os concellos do sur de Ourense, ten tamén unha gran parte do apoio desde Zamora, porque el vai a Zamora, incluso en Burgos, porque as alternativas que el defende están imbrincadas co resto do territorio. Por lo tanto, el busca as alianzas tamén en Zamora, unha gran parte dos concellos de Zamora, menos a Deputación Provincial, evidentemente, e o Concello de Zamora, apoian a súa alternativa. En Vigo, en Ourense, a Deputación Provincial en contra. Por qué? Porque, de alguna maneira, o que fai André é relativizar a importancia de Ourense como capital, na medida en que pon a bifurcación en Xinzo, unha que vai a Vigo e outra que vai a Ourense. Eso non lle fai ningunha gracia, obviamente, a Unión Patriótica, que é o partido de Primo de Rivera que controla a política provincial, obviamente a Diputación en contra, o Concello en contra, e Vigo en contra, de tal maneira que, digamos, Santiago de Compostela en contra. Por qué? Porque esa alternativa que pedía André, que era moi racional, e iso que era dos amigos do país, non? Pois puña tamén en peligro pois que os investimentos puideran ir tanto para Vigo como ir para Compostela. Entonces, de alguma maneira, os de Compostela tamén din isto, é mellor que fagan primeiro o que teñen previsto facer e logo xa miraremos, non? Pero evidentemente aí estaba o litixo entre Vigo e Compostela. Entón os de Vigo estaban entre dúas aguas, non? É dicir, pero efectivamente isto beneficia fundamentalmente a Coruña, non? Compostela non era o problema, era máis ben a Coruña, e ningunea o sur. Pero, digamos que en Vigo, os fomentadores cataláns xa digo que tiñan grandes conexións financeiras, non só familiares, con Cataluña. Entonces, digamos que eso beneficiaba os tamén económicamente, porque se lle iba ben a MCTV, tamén lle iba a algúns dos fomentadores cataláns. Por lo tanto, aí empeza
a erosionarse, que é o que pretendía o goberno, obviamente, con unha estrategia moi intelixente, empezar a dividir o país, de tal maneira que non houbera unanimidade ou que non houbera unha gran maioría que defendese un sistema ferroviario, un sistema de comunicacións estratégico para o país en función daqueles puntos de maior dinamismo económico como era Vigo, e, polo tanto, pois, o que fai é dividir, e atomízase o movimento xa na propia provincia. En Verín mantense, a pesar de todo, a pesar de que a Unión Patriótica aquí, pois, Peláez e compañía e os Bazales estaban na Unión Patriótica, pois defendían, sin embargo, a André, fronte a esa idea que había de que eso non era certo. Pois eso é mentira, a idea que prevaleceu pois non foi certa, aínda que había os máis e os menos en outras cuestións de tipo secundario. Bueno, e iso foi evolucionando de tal maneira que cando o proxecto chega por fin na época do conde de Guadalhorce, que era ministro de Fomento, pois no 26-27 chega o proxecto de André digamos, ao Ministerio, pois obviamente Guadalhorce dalle para diante e dille, bueno, vamos a estudialo, porque este home é un home de gran prestixio, era unha persona coñecida en Madrid, tiña un gran renome como un orador brillante, como un polemista digamos, de gran erudición, e, ademais, coñecíase que fora becado pois para estudiar a situación dos ministerios, pois dos sistemas administrativos en Europa e tamén das súas cuestións profesionales pois en Alemania, non? Con Boon e compañía, non? Por tanto, é unha persona prestixiada ali, aínda que, obviamente, puteada en outras, se me permitidas a expresión esta, en outros, en términos, nos ámbitos académicos, non? Porque aí tuvera varios problemas debido ao seu carácter, non? O seu carácter era un carácter de él tiña unhas ideas e non pactaba con ninguén, entón pasou de ser un aliado inicial da institución de libre enseñanza a ser un enemigo acérrimo da institución de libre enseñanza, e probablemente non por culpa solo de Andrés, sino tamén pola propia institución de libre enseñanza, porque digamos que era como un niño digamos de unhas certas elites que controlaban, e se ti non entrabas en ese grupo e compartías o seu ideario, pois de alguma maneira te marxinaba. E iso foi o que lle ocurriu a André, dado que este grupo pois probablemente era o que primaba na Universidade Central, e lóxicamente pois o que fixo foi machacar a André. Perdeu nas oposicións, pois evidentemente hubo algunhas falcatruadas importantes nas que fixo que André ao final pois fose moi belixerante coa institución libre de enseñanza e con Unamuno, que fora un dos que o acercara precisamente en Salamanca a este movimento vanguardista naquela época desde o punto de vista pedagóxico, non? Ben, esta cuestión, polo tanto, estudiase en Madrid, pero en Madrid xa o Ministerio de Fomento xa lle pon proba. Dille, bueno, pero este tipo como se atreve a presentar un proxecto se non é enxeñeiro? Aquí solamente poden presentar proxectos os enxeñeiros. Este non é enxeñeiro, que ven aquí a presentar? A que ven a dicirnos o que temos que facer? Vai vender a plana a Cantero, que é un home brillante, respetado pois no Colexio de Enxeñeiros, evidentemente, poñenlle tal, eu accedín á documentación interna do propio Ministerio de Fomento daquela altura, da Dirección Xeral, de cartas internas que se digamos, emiten entre negociados e pois hai un maltrato, digamos, da persona a través das cartas, decimos, ninguneando, negándolle a maior, non? E a cousa pois evoluciona dunha forma pois bastante negativa, con tamén flaqueos tamén aquí en Verín, na medida en que non se lle presta o apoio suficiente, non se está en contra, pero como se ve que hai moitísima oposición, supoño que a Unión Patriótica e Primo de Rivera intenta presionar para que non apoien, o sea, que os apoios sean os mínimos posibles, non, para que ese proxecto siga adiante, porque efectivamente era como unha especie de enfrontamento entre grupos do propio réxime, non? Pois ao final intentan erosionar esa unidade que xa estaba bastante debilitada, dado que as deputacións non apoiaban esta alternativa, ni a de Zamora, ni a de Ourense, ni a de Pontevedra, e polo tanto a cousa vai evolucionando negativamente. Xa no 28 pois tomas a decisión de aprobar o proxecto con algunhas modificacións, algunhas importantes, pero todas de tipo técnico e sin variar para nada a ruta polo monte. Alguén preguntará, oye, por que querían leválo por aí e non leválo por abaixo? Se ao mellor aquí terían máis ingresos, porque no propio escrito, bueno, aquí no Loiriño Oeste, que xa do ano 14, demóstrase que efectivamente era moito máis rendible o ferrocarril polo sur que polo norte. Pero era unha cuestión de facelo canto antes, é dicir, era un problema desde a visión do Estado, é dicir, a onde iba o diñeiro? O diñeiro, había moitas vías e moitos ferrocarriles en España.
Entonces, todos estos bebían das subvencións que daba Fomento e o goberno español. Entonces, eso estaba por un orden de antigüedade, de tal maneira que aquí había dúas grandes empresas importantísimas, que era o Ferrocarril do Norte, controlado por unha facción do capital financiero francés, e o outro que era digamos, o do litoral, que era o que controlaba a familia Rosen, non? Entonces, digamos que había dúas grandes bancas que se estaban, digamos, distribuindo todo o que eran as grandes líneas de ferrocarril no Estado español. A MCTV, pois, traballaba con algúns financeiros belgas e fundamentalmente con ingleses. E, polo tanto, pois estaba, víase que non era unha compañía tan potente como a Norte ou como a MCTA, non? Que era a dos Rothschild. E, polo tanto, lóxicamente, o que intentan o antes posible é intentar que estas veleidades que ten André pois non se poidan levar a cabo. Entonces, é unha presión enorme sobre MCTV, porque di, bueno, se agora nos paramos a facer un novo estudio para que vaya por baixo e tal, igual, mentras tanto, se adiantan estos, se nos clavan outra línea en outro sitio e nos quedamos sin ela. Bueno, entón aí xogaron moitos elementos moi complexos, pero de fondo o que ocorre aquí é o seguinte, que a banca galega que cofinancia en Galicia, digamos, o tren da MCTV, porque aquí entra o Banco Pastor, entra o Banco Simeón e outros bancos menores, e obviamente están controlados polos cataláns. Cataluña pon a maior cantidad do capital, pero unha parte significativa dese capital, en torno a un 30%, é en galego. Sin embargo, non ten capacidade ninguna, é dicir, que con ese diñeiro logran ter o capital suficiente para tirar para diante, pero non a capacidade decisoria realmente dos cataláns. Os galegos non teñen capacidade decisoria de ningún tipo e tampouco lle interesa. Por que? Porque hai unha ligazón tamén a través de familias e a través de familias económicas, familias, digamos, de tipo personal, no sentido directo, pero tamén de familias económicas con Cataluña, de tal maneira que non había unha independencia bancaria propiamente en Galicia que permitira, digamos, ter unha alternativa ao que puderan definir fora de Galicia. De feito, esta alternativa foi definida obviamente entre Madrid e MCTV, é dicir, financistas cataláns, exclusivamente para que ganar a subvención o antes posible, non se lle escapara a subvención e, polo tanto, conseguir que se fixera eso o antes posible. Entonces, aí, no 28, acabase a batalla, no Brao, dese ano, precisamente, ademais, nun Consello de Ministros celebrado na Coruña. Celebrouse na Coruña, ao final da época de Primo de Rivera, celebrase aí ese Consello de Ministros, no que se acorda pois aprobar cunha serie de modificacións o proxecto de Cantero, e o de André queda decaído, non? Obviamente isto para André, pois, obviamente un golpe moi importante, e el, digamos, nunha conferencia que dá a final dese ano, uns meses despois, di, é unha conferencia sobre galleguismo e españolismo, e di: non me apartaré de las huellas de mi pasado, sobre ellas hice examen de conciencia para marchar sobre las mismas en el presente. Es decir, él sigue fiel absolutamente ás súas ideas e volve a reiterar, non, esa idea sobre o seu camiño. Aí é coherente e, de feito, creo que aquí ten razón. O único problema é que non é capaz, tamén estamos falando da ditadura de Primo de Rivera, non é capaz de formar un movimento suficientemente amplio coas diputacións para lograr unha alternativa. Era difícil porque en Ourense el quería fomentar o Arnoia, a liña do Arnoia, fronte á liña que iba por Ourense directamente a Santiago. Por lo tanto, aí a cousa pois remata, e solamente vou a ler unha última autocrítica que fai el, non? Cando no ano 31 di: para los del 98 fui un disidente. Isto nomeuno tamén José Ramón, porque é realmente unha especie de retrato da súa figura e que ilustra moito como é André, non? Ou como era André. Para los del 98 fui un disidente, para los novecentistas un solitario amargado, para la nueva generación un desconocido, para mí lealmente austero y con absoluta fe en mí y en mi obra, fe de sobrevivencia merecida, aunque no lograda, un pensador perseverante. É dicir, el non renega nunca das súas ideas e fai, digamos, forza en que o que el
pensaba era o correcto e os demais están equivocados. Eu creo que aí ten razón. O único problema de André era que, a pesar de que fixo un gran movimento, porque el non solamente se conformou con facer un folleto e distribuílo, senón que el fixo un montón de asambleas, de conferencias, promovendo estas ideas e logrando crear asociacionismo, tanto no sur da provincia de Ourense, dado que Xinzo de Limia tamén estaba a favor, e o recordan en este sentido, Celanova, Ribadavia, etc., e xente de Vigo tamén, non? Que o apoyaron como Paz Andrade, non? É dicir que el tamén intentou non facer, pero evidentemente o país non respondeu adecuadamente e o país estaba como estaba e, por desgracia, como está. Pois nada, isto era así en esencia esta disertación sobre este aspecto da vida de Luís André, aínda que, bueno, quitei aquí bastante palla que tiña por aquí, non? Hai cuestións que se poden, o mellor, se queredes agora facer un pequeno debate, pois podemos falar sobre el, non? Pois nada, moitas gracias.